plantexa no seu tempo os porqués, e tamén escoitar as voces que non teñen altofalantes, non? Mais ou menos, eso é unha cousa nas que nos pusemos de acordo. A revista ten unha posición situacionista, se reclamamos, digamos, unha tradición sería esa da internacional situacionista, que ali onde hai deslugar, onde hai un baleiro, crear un lugar que es ese lugar de interrelación, lugar de comunidade, lugar de memoria, de emocións, de información, e tamén evidentemente de esperanza, non? Un lugar de esperanza. Ese é o lugar que quere ocupar Luces, con todos os seus bairros, todas as súas montañas, as súas aldeas, as súas rúas marxinadas. En fin, o que queremos é atravesar, coller os atallos do esquecido ou do prohibido. Moitas grazas pola compaña. Galicia, cando decía Novaleira, de Galicia merece ser outra cousa. Eu penso que o que é a potencialidade da sociedade, o que é a potencialidade dos jornalistas, o que é a potencialidade da cultura de Galicia, merece outra cousa, con perdón do que hai. Pero para nós, o que decía Arthur Miller, de que un periódico, a prensa, é unha nación mirándose a sí mesma, en Galicia non o hai. Por lo menos nós, o que hai, ese espello no que nos miramos non nos gusta, non nos recoñecemos nele. Os medios de comunicación que hai non nos recoñecemos neles. Entón nos queremos construir outro espello, queremos erguer un xornalismo que conta no sentido de que ten un peso e que conta no sentido que narra, que o que conta non sexa a senda diaria que marcan os gabinetes de prensa, que marca o que actualidade diaria, de que hoxe se inaugura, mañá se clausura, hoxe hai unhas declaracións e despois hai unhas contradeclaracións. Nos pensamos que hai unha actualidade, que hai uns intereses distintos, que hai unhas historias que interesan fora disso, e nos queremos construir un relato mensual en galego de 132 páxinas, que non é pouco, con esa outra realidade. Iso é Luces, o xornalismo que conta. Pois, bueno, xe aquí non pasa nada, que podría ser o título dun editorial para a Sentenza do Prestige, en realidade o título da unha das pezas máis longas que leva este número 1, que é ademais unha das apostas de Luces, que aposta pola narrativa de non ficción, por algún tipo de relato que, sen distanciarse demasiado do xornalismo, sexa capaz de chegar ali onde o xornalismo non pode, moitas veces por falta de evidencias, e outras, pois, polas propias, digamos, pexas do relato xornalístico. É un traballo de Jaureguizar sobre o lugo da Operación Carioca. Máis que, bueno, a revista téndela aí, no stand, está por aquí, podedela ver, está pasando ademais aí nesa pantalla, así que tampouco ten moito sentido estenderse sobre o sumario. A mí sí que me gustaría chamar a atención sobre unha condición da revista, e a condición de apertura. Hai eso que chamo revistas cazadoras, esas revistas compactas que van por o seu nicho de mercado e que teñen moi clara cal é a estrategia para chegar e capturar a esas lectoras ou eses lectores que están aí no mercado. Eu creo que Luces non é unha revista cazadora, é unha revista máis generosa, aberta, flexible, orgánica, viva. Eu creo que está tamén diseñada para iso, é dicir, como ides ver, ten un deseño cuidado, se chegar a ser monumental, ten unha escala humana, é unha revista habitable. Eu creo que o número 1 ten que ser tamén un chamado, ¿no? Un chamado a construir, a abrir un diálogo coas lectoras e os lectores. 500 deles son os verdadeiros fundadores da revista, que se suscribiron a cegas durante o primeiro mes, e este ten que ser o punto de partida dese diálogo no que vayamos refutando tamén as nosas apostas na revista, pois se esta sección física que nos propoñemos non funciona, este personaxe carece de interese, ou as historias que nos pensamos que merecen 10 páxinas se cadra, pues merecen 8, ou 6, ou 4, ou ninguna. E ese é o proceso. Estuvo moi ben esta etapa primeira de declaracións de intencións, pouco larvaria, pero xa era tempo de ter a revista, de tocala, de empezar a contrastar e abrir ese o canal de interlocución coas lectoras e os lectores, que son ao cabo
os propietarios de Luz. Pois era tempo de ter a revista, de tocala, de empezar a contrastar e abrir ese o canal de interlocución coas lectoras e os lectores que son ao cabo a, os propietarios de Luz. Xosé Carlos, Antonio, como pensastes Luces desde o vosso traballo no deseño? Sí, a ver, a idea era un pouco aprovechar, digamos, las excelencias de la tradición en papel, huyendo de la rapidez actual de internet y de los multiimpactos, intentando crear una estructura como más serena en la que el lector pueda, como hacíamos antaño, no despistarse y estar en una pieza mucho rato y que no le aparezcan muchos ornamentos y subapartados por los lados, ¿no? Entonces, pues es una estructura muy sencilla, intentando cuidarlo mucho los elementos, la fotografía, los blancos, la tipografía. Y un poco eso, recuperar, digamos, lo mejor de la tradición de papel de siempre. Sí, non sei, de alguna forma, por explicarvos como afixemos, digamos que hai 6 meses, Xosé Manuel e Iago ofreceronnos un feixe de relatos que querían levar o papel, e non simplemente procuramos, seguindo, bueno, unha metáfora que Beatriz Guarde, unha tipógrafa británica de principios do século pasado, estableceu, foi crear unha copa de cristal, un recipiente no que todas as historias puidesen ser servidas, e que puidesedes gozar dese recipiente sin que vos molestase, como cando bebedes unha copa de viño. A concepción que temos dentro do propio grupo, dos propios círculos así fundacionais que contactamos, e da xente xa que hai alrededor do mundo que está disposta a colaborar, temos o noso propio mapa mundi, digamos, ou psicoseografía, pois tamén no futuro, é dicir, con esta xente cada tema foi debatido, ás veces hai un é froito dun diálogo. Aquí hai titulares neste número desta revista que cambiaron, eu penso que 10 veces, non? 10 veces os titulares, é dicir, discutimos ás veces apaixonadamente. Agresión sobre... física, houve agresión física. Houve agresión, son unhas cousas. Ese proceso de traballo diferente. Algún inda está parte do cerne do proxecto, non? Claro, entón, eu resumo no tema este que é fundamental da participación, que por suposto a apertura é total, non hai ninguna limitación de xénero. De feito, neste número hai traballos de poesía, un deles é un haiku, son unha serie de haikus sobre o Monte Pindo, tamén con traballos fotográficos. Hai un ensaio que está feito só con fotografía, é dicir, queremos romper unha serie de complexos e de visións absolutamente condicionadas e limitadas, non? O convite segue aberto. Pagarades ou non pagarades aínda por Luces? Se calquera ten unha pregunta, unha consulta, unha apreciación que facer chegar, aí hai unha. Si, eu quería saber como vai ser a forma de acceder, se é a subscripción ou como vamos poder mercar a revista cada mes. Se a subscripción foi unha especie de crowdfunding inicial ou vai ser o modo de tela todos os meses? A pregunta que nos frase especialmente. Bueno, a revista poderá sentir nas librerías fundamentalmente. Alto que isto interesa moito que se saiba. A ver, a revista fundamentalmente podrás adquirir en librerías. Vai estar centrada a distribución nas librerías. Haberá tamén parte da tiraxe, estará distribuída na cale de quioscos, e podráse conseguir baixo modelo de suscripción. Os 700 suscriptores que xa están recibirán a revista esta semana. Probablemente o xoves estará o primeiro número nas librerías. Dado que aquí só temos 200 exemplares e casi se nos van a esgotar hoxe, pois eu convido-vos a que visitedes a vosa librería e se non ten a revista, que lla pidades e que nos lla faremos chegar en 2 días. Entonces, non abarcaremos todo, pero intentaremos chegar ali onde haxas escritores e onde a xente estea interesada en adquirila. Sí, tamén, a pesar de que é unha revista de papel,
porque consideramos que o papel é o futuro, pois tamén está na nosa tenda virtual, en www.revistaluces.com, tamén se poden mercar este número e nos sucesivos números atrasados tamén se poden mercar ali, non? Respecto do que é a propia estrutura da revista, hai unha república en Luces, hai un cuarto da revista aproximadamente que está dedicado especificamente á cultura, e foi unha cuestión que tamén xerou debate, conversa e discusión entre nós. Por que república vai ser diferente dun suplemento cultural ou uso dos que sí existen noutros medios galegos? Para calquera dos tres. Bueno, eu só lo digo honesto que as páxinas salmón noutro tipo de prensa son a economía, e no noso caso as páxinas salmón, como calquera que teña a revista pode comprobar, é a cultura. A cultura é unha parte moi importante dentro da revista Luces, de feito, en un sentido amplo, queirámolo ou non, queirando ou non os xornalistas que forman parte dela, é unha revista cultural. O cal non significa que sexa unha revista literaria como poden existir outras. E, efectivamente, si ven o espazo xeral, digamos, da revista, o itinerario de cada número, pois é unha visión da actualidade que inclúe tamén pois, o aspecto cultural, pero unha visión xornalística da realidade e da actualidade. Si hai un apartado que vai diferenciado, creo que de unha maneira unha aposta estética interesante tamén, onde se recollen, pois, non tanto desde un punto de vista de análise, senón máis ben de creación e de producción cultural e de reflexo da realidade cultural, pois a actualidade máis absoluta de cada momento. Un dos estigmas que se lle chantou a cultura, o xornalismo, non, as creacións aquí en Galicia, de xeito despectivo, esa idea de que vivimos por respiración asistida, é unha cultura que se sostén por subvencións, ben, toda esa campaña susa, non, de intimidación, ademais, e de ao mesmo tempo de minusvalorización, non? Hai un dato, penso que bastante inquietante, que saiu estes días, que por vez primeira a edición de libros en euskaro era os títulos, o número de títulos no ano pasado foi maior que a cultura galega, non? Non é cuestión, non o digo por competitividade, alegrome moito de que saian moitos libros en euskera, pero o que no que a nos atinse demostra que hai un plan de extinción realmente, non? Non imos chorar, non imos rogar subvencións. De feito, calquera dos medios que hoxe están por aí nos quioscos ten 100.000, 10.000, 100.000 veces máis subvención que a nos. Nos non temos ningún. Si, tan só por engadir a cando falaba Belén da relación que Luces establece cos seus colaboradores ou cos seus traballadores, coa xente que escribe os artigos de Luces ou que fai as fotografías ou ilustra a man os artigos de Luces, na liña das apostas de Luces por cuestións que o mercado considera obsoletas, como papel ou cobrar polo traballo, está eso que no oficio tiña unha palabra, e que de alguma maneira implícitamente nos referimos antes, que é a edición. A edición é algo que está, por desgracia, desaparecido de moitos dos medios nos que algúns traballamos, que é ese proceso no que non só se discuten os enfoques ou as metodoloxías ou a maneira de articular unha historia, sino que tamén se traballan as potencialidades dun relato. É dicir, como moitos dos traballadores da cultura que verá por aquí saben, a primeira versión dun relato non sempre consegue explotar esas potencialidades, e iso é algo que un redactor humilde aprecia, ter
ter a posibilidade de que haxe alguén do outro lado, dándolle unha, dúas, tres lecturas a un texto e propoñendo cambios aquí e alá, non só corrixindo grallas ou poñendo un ben, tía que haber un V, sino vendo de que maneira podemos, cale a mellor maneira de contar esa historia. E en Luces aínda máis, iso hai multiplicado polo deseño, que é tamén unha forma de editar, é dicir, de poñer en páxina e de construir sentido alrededor dese relato que se fala. En Luces hai cartas das lectoras e lectores, así que tamén vos convidamos a facer chegar a vosa opinión desa maneira, pero xa que hoxe estamos véndonos aquí, por fin, ca revista no medio, que temos apenas uns minutos antes de acabarmos, e quero novamente convidarvos a que queirades facer chegar suxestións, queixas, impresións, opinións, o que euros. Queirades. 10 euros despois no stand de Luces ou na librería de Culturgal. Alguén máis? Hola, boas tardes. Quería simplemente comentar que non somos deses suscriptores anónimos que nos lanzamos a aventura en canto vimos as novas en internet. Foi o meu home que enviou o tema en internet e dixo, bueno, pois se está detrás dese proxecto Manolo Rivas, ten que ser algo bo. Non somos admiradores seus, de moitos dos que estades aí, a quen coñecemos, como a Pereiro e a ti mesma, Belén. Bueno, pensamos que isto ten boa pinta, que é importante que, sobre todo nos tempos de hoxe, que non solamente hai crise económica, sino crise da nosa propia lingua e da nosa cultura, pois que salgan adiante proxectos deste tipo e que, bueno, que teñades moita sorte, que teñades moitos máis suscriptores e máis vendas. Pero as expectativas cumpréronse ou non? Non, xa non temos a revista. Estamos suscritos, pero ainda non chegou. Está aí detrás. Sí, ahora que esperades? Que esperades? Cando puxestes os cartos, que esperabades? Que queredes atopar en Luces? Bueno, pois queremos atopar novas cosas sobre Galicia, que este en galego, que se está detrás xente tan importante como a que estades aí, pois seguro que salen cosas moi boas e que podemos aproveitar e que podemos aprender e mellorar. Moitas grazas. Nos sentimos un pouco esa presión, estamos dormindo malamente estes días. Moitas grazas. E eu creo que xa para finalizar, non sei se vos queredes dar un último argumento para que a xente se asome a este primeiro número de Luces, recordar que van a topar ou cales son as principais características do proxecto, unha razón para levar o Luces deste Culturgal ou para ir pedilo o quiosco nos próximos días. Bueno, Manolo vai rematar, pero eu vou decir que non é un argumento, pero está feito con moito cuidado, con moito cariño, con moito esforzo, con todo o saber que levamos acumulado durante non demasiados anos, porque somos novos, e o que se aseguramos é que este é o menos bo dos números de Luces. Hai un mal no xornalismo que non entra, non é estritamente deste tempo de crisis, senón que ven de lonxe, que é o que o Manuel Esteves, un escritor portugués, chamaba o culambismo, non? Culambismo, non? O que facemos é un chamamento, unha chamada, aquí nós tamén facemos un compromiso, establecemos un compromiso con vos, con vosco. O que nos convoca non é nin o poder e a gloria, senón a liberdade, pero ademais, por favor, estade vixiantes de que non caiamos no culambismo, é dicir, de mirarse o propio embigo demasiado, facer esa postura, por outra parte, tan difícil de lamber o propio cu. Nada máis, grazas. Pois seguro que vixilaredes moi ben. Graciñas por virdes e que se prendan as luces. Boa tarde.